aquí estou, muller, que quería? Como que quería? Que hora é, Xoán? Que hora é? É que veño de traballar, muller. Ves de traballar? E a comida? Sin facer? Perdóame, muller, é que non tive tempo. Non, eu veño de traballar, estou reventando. Pero ti que carallo estuviste facendo toda a mañá por aí? Explícanos, explícame agora mismo. Ai, muller, se eu che contara o que fixen toda a noite, todo o día, tamén que non descanso, muller. Que queres que che paga? Non quererás. Ai, Dios mío, teño unha fome que me mon. Date tranquiliña, muller, fagoche agora mesmo uns juiviños con patata frita. Uns que? Uns que? Que dixeche? Que dixeche? Uns juiviños con patata frita. Huevos con patatas fritas levamos comido 15 días seguidos. Ou con patatas fritas ou con grelos. Ou con grelos ou con patatas fritas. Pero como os que son, iso son alimentos. Non che estou dicindo que teño presa. Co acabar de comer están as amigas a esperar por min para ir ao parque a máis a tomar un cafeciño. Bueno, vale, muller, vale. Bueno, pois, que ti queiras. Mira, Que? foches a cobrar esas viñas de xornal que foches a facer? Fun. Sí. Sí. Pois mira, bótame para casa os cartiños, que vou ali aos Rías Baixas a Puentareas, e ali creo que vou a comer ben. Tómame ali un Toma, muller. mono chuletón. Vai alá e ponte a corpo de reina, que ti mereces todo, ame, vai. Vai tranquiliña, muller. Pero que me das aquí, Xoán? Pero que é o que A que me teño? chega isto para ir a tomar un chuletón, Xoán? Pero teño que ir á tenda ainda con... Bótame para casa os cartos, Ai, Xoán. Dios mío. Bótame para Ai, que casa. me colleches, ai, vai! Bótame para casa os cartos, Xoán. Toma, muller, ai, Dios mío. Ah, bueno, agora xa vou algo máis contenta. Vou algo máis contenta. Teño que ir a pagar o leite ainda a maruja, ai, Dios mío. Que desgracia, Dios mío, que desgracia. Que mala sorte tuve eu, Ai, Dios mío, co que eu lijaba, Dios mío. Iba por aí, hacia Juláns, Pontareas, Xinzo. Bailaba jota solta que non había que me meter a man. E fun dar ca fiera. Home, claro, viña toda pintada, ela boa pinta tiña forma. Pero claro, despintouse o día que me casei con ela. Dios mío, parecía desmontable. Sabes que quero que me fagas a comida ahora. Mira, un home levántase pola mañá. Non moi cedo, vas a pensar que me levanto moi cedo. Cando sale o sol. Ten razón. Desayuno. Mándalle unha copiña de aguardiente. Oxe, pola mañá facía frío de carajo. Ten razón. Marcho ao bar a informarse do que pasa no mundo. Vale, lo marca. Ten razón. Mándalle un cafeciño ali e tal, ven pa casa, almorza ben almorzado, o mellor do puteiro, outra copiña de aguardiente, Claro. vou pa bar outra vez, cos amigos a tomar o vermú, e chega a casa e a comida sin facer, cago no mundo. Digo, ti sabes que a rapariga é mala como moderno. É claro, tira de todo. Que mala, é como a nai, igualita, escarradita a nai, oh. Igualita, na, igualita. Pero mira, este me de rol, faime de comer rapidiño, que teño que marchar a xogar a partida. Agora, niño, che fago, Dios mío. Séntate aquí que todo día nese bar. Ai, Dios mío. Debes de estar, Dios mío, debes de estar. Dios mío, que debes de estar pendiente. Non traballes máis, porque iso é moito traballar de Dios. Ai, Dios mío. Agora mesmo, trouxe uns greliños que me deu ali a formica e se te esgoto con... Pero faime agora mesmo un par de cousiñetas con patatas. Ou que pensas que este corvo que se mantén con aire, me? Ora, mira, foxe cobrar aquele día de xornal que che debían aí arriba, non sei quen carajo era. Foches ou non foches? Eu fun, pero... Bota pa cá eses cartos. Onde carallo queres que vaya con isto? Non teño máis. Onde queres que vaya? Bota pa cá máis cartos. Non teño máis. Bota pa cá máis cartos. Isto non era aquí para comprar unhas bragas, Ai, sí. María, espero polo teu ben que isto non volva a pasar, Eu le fixera Polo mellor. teu ben, mañá a comidiña a hora. Eu teño unha hora para a partida e eu quero chegar a hora, Mañá a oriña, vaite tranquilo. Polo teu ben, A oriña, mañá, bueno, teña xa unha hora antes, feita. Bueno, vaite.